Seguimos en este Vigo Debate aquí en Televigo, facendo balance político 2025. Veña, vamos coa terceira, que ainda é palabra e ainda temas que queredes sacar máis. Veña, Xulio, e responder o que digo os demais. Aparte de contestar despois a algunhas das cousas que foron saindo, eu quixera lembrar dous fitos que parecenme importantísimos na cidade, non? Un, o avance extraordinario en medidas de accesibilidade de nova mobilidade cos ascensores, coas cintas deslizantes, que evidentemente supoñen unha auténtica revolución nesta cidade e que foi un ano crucial e vai a seguir sendo crucial, e eu estou desexando ver esas cintas deslizantes, as ramplas ou como se lle queira chamar, dende a Praza de España á Praza de América. É unha auténtica revolución na mobilidade desta cidade e, por suposto, que tamén vexamos en pouco tempo, espero que este ano de tempo a que remate a Avenida de Madrid como unha entrada digna na cidade, que é un fito tamén que me parece absolutamente importante. Das cousas que quixera salientar, do que comentaron, dixeches dúas veces o tema do Pexón, a anulación polo Tribunal Superior do Pexón, porque non houve un determinado estudio medioambiental achacando ao alcalde. Eu creo que non se enteraron nin a Xunta, nin o Concello, nin os técnicos, ninguén. É dicir, foi un erro indubidablemente que lle costou moito a Vigo e que, a pesar de todo, se estuvo superando nesta cidade gracias á estabilidade e bon goberno do actual goberno socialista, non? Pero o que eu quixera salientar é que o tema do plan xeral é absolutamente importantísimo para esta cidade, sobre todo lembrando os plans xerales que tivemos que heredar, algún do bloque, por certo, tremendo, especulativo, brutal, que apoyou despois Corina Porre e o Partido Popular, que foi absolutamente tremendo, e agora temos un plan xeral que é sensato, ecolóxico, medioambiental, con unhas previsións de medios de medio ambiente absolutamente fenomenais. Bueno, o salto é absolutamente brutal. Eu vivín, sendo concelleiro, o entusiasmo do proxecto para a ETEA, co anterior presidente da Xunta de Galicia, Emilio Pérez Touriño, un proxecto absolutamente extraordinario para poñer en marcha, que se non tivéramos o problema de que o Bloque perdeu algún diputado naquela ocasión e perdimos a maioría, sería un proxecto absolutamente extraordinario, seguro xa realizado. O que fixo a Xunta de Galicia do Partido Popular foi esmorecelo durante anos e anos, esquecelo totalmente. Agora, o Concello de Vigo cede o edificio Siemens, a zona franca á universidade, gratuitamente, por suposto. A zona franca comprométese a facer un parking debaixo de toda a praza. Hai un problema de elaborar un convenio para urbanizar o paseo central, ou a entrada fundamental, no que houbo as súas liortas, nas que ao final sucederá como no IFEBI, que a Xunta de Galicia terá que dar a razón ao alcalde de Vigo. A Xunta de Galicia xa cedeu no tema do IFEBI e ao final o IFEBI agora vaise auditar como Dios manda e non dándolle unha valoración ao que facía o que tiña no IFEBI o goberno municipal, o Concello de Vigo, que eran 2-3 millóns, e a Xunta 30 e tantos ou 50 e tantos, xa non me acordo, e agora vai a ser un estudio absolutamente sensato que, en parte, a Xunta xa admitiu, co cal é obvio que tal. Pero é que, comentar moi brevemente, despois do aldraxe de perder a Caixa Vigo, despois dese aldraxe de que a Xunta lle regalara, despois dun proceso que viviu esta cidade con un dramatismo brutal, que perdeu a Caixa por salvar a do Norte, se perdeu a de Vigo, que un banco, como a banca consolidado en Galicia, con un peso importante, que está crecendo gracias a ese impulso que lle damos dende Galicia, que non faga o esforzo a banca de ceder a cidadanía, o Concello ou a Xunta ou a quen sexa, o Cine Fraga,
e que é tremendo. Non negociar eso, non negociar cesión, non pagar unha chea de millóns, non negociar unha cesión é un absoluto erro e un regalo precisamente aos que están levando maiores plusvalías neste país e maiores beneficios sin reportar moito a cambio. Vale. Teresa, a ver que... Mire, Xulio, o tema de ETEA, cesións ao Concello de Vigo ningún, porque o Concello de Vigo non ten propiedades ali porque non pagou ningún solo duro a zona franca, débelle todos eses cartos. A única administración que lle pagou a zona franca, que foi a que aportou os cartos, foi a Xunta de Galicia. Pero en calquera caso, eu felicítome de que a ETEA neste momento estáse a transformar a pesares do boicot do Concello de Vigo. Pero bueno, estamos en Nadal e quero ser positiva, entón vou a falar de un feito que é importante para a cidade e no que vamos a estar de acordo os tres, que finalmente acadouse o acordo para a descentralización de os cursos clínicos de medicina. E a partir do ano que ven vamos a iniciar prácticas de quinto e así sucesivamente en 4 anos vamos a ter todos os cursos clínicos na cidade de Vigo, o cual vai a ser moi bo, un grandísimo acordo, porque isto vai a beneficiar fundamentalmente a calidade da docencia que se imparte dende Santiago. Pode ser a semente dunha nova facultade, non o sei, pero dende logo que vamos a ganar en calidade, eso sí que o teño claro. Mira, onte, ademais, na traslación dos restos do apóstolo que se celebra todos os anos en Compostela, un acto máis precioso e moi solemne, bueno, pois tiven o rector de Santiago a miña beira e falamos moito del. E dábame razón en todo, o sea, ele está absolutamente convencido de que a calidade da docencia vai aumentar a partir do ano que ven. Galicia ten a facultade, entre as 10 primeiras facultades de España, no ranking, ten a facultade de Medicina. Vamos a manter ese ranking gracias a isto. Outras comunidades que multiplicaron as facultades caíron do ranking. Bueno, eu penso que a descentralización de medicina pois é un feito no que vamos a estar de acordo. Evidentemente, no tema da desigualdade teño que coincidir con Serafín, é que non só é Cáritas, sabes, Xulio, é que o estudio da pobreza é brutal coa cidade de Vigo. A cidade de Vigo é a cidade que menos, o Concello de Vigo, non a cidade, o Concello de Vigo é a administración municipal que menos aporta para política social. Na cabeza está a Coruña, pero Vigo é que está a cola, é que Villagarcía está por riba de Vigo. Entón, isto hai que mudalo, porque evidentemente temos a nenos con risco de pobreza, e hai que mudalo, e temos que colaborar en isto todas as administracións. Cal é o gran reto para 2016? 26. Perdón, desde 2026, como estou? Eu penso que o gran reto é, dixo outro día o rei na mensaxe de Nadal, rematar con esta confrontación, deixar a un lado esta política de facer outra vez dúas Españas, isto non nos leva a bo porto, e penso que o gran reto para a cidade de Vigo é acadar acordos con outras administracións que poden, que ideolóxicamente non sean afíns, como pode ser a Diputación de Pontevedra ou a Xunta de Galicia, pero hai que buscar acordos, porque aquí os únicos que perden son os vigueses. Serafín. Nada, eu, bueno, con eso estou de acordo totalmente co que acabo de decir Teresa, non? E eu creo que, bueno, tomar nota, porque sodes as dúas administracións, tanto por parte do Concello, representada no PSOE, como na Xunta, representada polo PP, que ata de agora debedes de pensar que con esa confrontación, bueno, pois gañades algo, eu creo que non. En tal caso, o que si é certo é que perden... claro que non. En tal caso, o que perden son os cidadáns, non?
Bueno, eu creo que temos que rematar ben o ano. Se puderamos, como ti decías, ir ao 2016, seguramente poderíamos solventar moitas cousas que non se fixeron en esa década e seguramente igual nos iba moito mellor, non? Pero é difícil dar marcha atrás porque se cometeron moitos erros, non? E eu o que pido é que polo menos non cometamos erros a partir de agora, non? E en ese sentido, pois tamén quero nomear o tema que son cuestións que están pendentes, non? Como en Coro de Eiras, non? Que tamén hai unha disputa e algo moi importante porque a auga que nos vai a vir, os veciños e as veciñas, eu creo que, e sempre o dicen en todos os programas que estamos, en que ten que haber entendemento das dúas administracións e non queda outra para que eso se leve a bo porto, non? Haberá que facer un estudio, lóxicamente, se hai perdas de agua ou non, que falamos todos moito, pero realmente, ao final, son os técnicos os que teñen que decir, non? Pero logo hai outras cuestións, oye, que este ano se inaugurou unha parte de Samil, perdón, non fixeches ningún tipo de valoración sobre o tema, pero bueno, a verdade que foi un desastre. Negativa. Todos o queríamos, Negativa. quedou moi bonito, pero non recuperamos as dunas, que era o que pretendíamos, non? E realmente foi unha pena, non? E, bueno, e máis cousas. Eu creo que o que máis hai que pedir para o ano que ven é que haxa diálogo. Eu remato con o que ti comentabas. Ogallá, pero dame a impresión de que os que non queren o diálogo están dende o primeiro día do resultado das eleccións evitando por riba de todo recoñecer que hai un goberno legitimamente constituído e que está a facer grandes cousas, entre outras cousas, tamén por esta cidade. Bueno, pero bueno, piensa que abres iso. Vamos a abrir un pouco o panorama nacional. Perfecto, Perfecto. porque a min é que pareceme gravísimo o tema de non recoñecer uns resultados electorais, non recoñecer a legitimidade dun goberno, crear dende o primeiro intre a maior imposibilidade posible para chegar a ningún tipo de acordo con este goberno. E chamándolle fillo dende o principio tamén prácticamente, non? É dicir que fagas unha chamada a acabar coa confrontación dende o Partido Popular é pouco menos que ridículo e absurdo. É absurdo. Todo o mundo sabe de onde ven esa confrontación que ten un único obxectivo, rematar con un goberno legitimamente constituído por unha vía absolutamente antidemocrática que é tratando de evitar que goberne durante os anos que duran os procesos de goberno. E a min pareceme gravísimo, porque o que estuvo a facer este goberno por este país é que é impresionante, dende como abordou todas as crisis, incluída a pandemia, os volcáns, etc., como abordou, e o exemplo de como non se aborda o temos en Valencia, con unha administración do Partido Popular, como sempre suceden estas cousas. Cando crea unha situación económica absolutamente exemplar, que se pode falar de milagro económico, porque é non só en Europa, sino no mundo considerada, e todos os organismos internacionais están mellorando as nosas previsións para este ano, para o seguinte, dicindo que hai unha situación económica extraordinaria. O tema da desigualdade non vou insistir porque eu non me creo esas historias. Eu non me creo que na cidade onde todos os rapaces poden comer gratis nos colexios e todos os nenos de preescolar teñen escolas infantís gratuitas por parte do Concello, absolutamente gratuitas, incluída a alimentación desa comida, non me creo semellantes estudios porque non casan coa realidade, non casan con que os empresarios non encontren empregados para as súas empresas, non casa con que se un traballador hoxe perde un posto de traballo non se preocupa, non lle preocupa porque sabe que unha semana despois vai ter outro. Esta é a situación da economía neste país, creando emprego completamente, tomando medidas sociais de un nivel impresionante que por parte do goberno non se pode facer máis pola igualdade,
non se pode facer máis por parte do goberno. Evidentemente, os empresarios teñen que subir os salarios, as súas ganancias, os seus beneficios están aí, ben claros da banca e de todas as grandes empresas, dos supermercados que siguen aumentando os produtos, pero que teñen uns beneficios asombrosos. Por eso algún empresario permítese pois aumentar as vacacións e tomar medidas sociais, que espero que, o que digo de supermercados, refírome a unha cadena en concreto. Por eso estou convencido que o ano 26 será o da subida dos salarios de verdade, para que ademais a xente poda pagar un alquiler. E iso de seguro que se consigue con un último apunte. O tema da mobilidade neste país é dunha importancia crucial. Os bonos en todos os transportes por parte do goberno central de 60 euros e de 30 se eres xoven é de unha importancia crucial, e ademais pola igualdade, polo mantemento da xente nos sitios que están casi abandonados, donde sí hai vivenda, porque se ti tes un transporte prácticamente gratuito non vas a deixar o pobo onde estás vivindo. É dicir, as consecuencias de todo este tipo de medidas son cruciais. O aforro enerxético no seu momento foi exemplar en Europa e o Partido Popular decía que era o atraco non sei que, a aposta por as renovables, a aposta pola alta velocidade para ir evitando que haxa viaxes de avión en distancias cortas e non razonables. Estas apostas son dun goberno que evidentemente ten un sentido de progreso profundo e de igualdade profundo. E o están conquerindo e os datos están aí. E a min non me vale decir de que non se chega a fin de mes, pois non se chega toda a vida, sempre hai problemas en moitas familias para chegar a fin de mes, pero cada vez menos, e dende logo pola acción de goberno, serían 0 familias as que terían ese problema. Teresa. Bueno, sinto moito, Marci, pero teño que deixar o espírito do Nadal, porque é que isto é irresistible. Mira, a miña percepción é completamente diferente. Xa sei, os relatos son os relatos. Tesme que disculpar, non recoñecer a victoria do Partido Socialista, é que quen gañou as eleccións foi o Partido Popular. Mira, eu estou concordo coa frase de onte, respetei todo o que dixeches, faime favor e respétame. Concordo coa frase de onte de Feijóo. Feijóo dixo, estamos ante o peor ano do peor goberno. Pero que ademais non só coincido neso, é que mira, é que para min este goberno é o goberno das 3 mentiras. Primeiro, vendeuse como un goberno de coalición, un goberno con socios que se entendían, e agora encontrámonos con que son socios asociados en sociedade rota. O sea, agora non hai socios, perderon os socios. O sea, agora estamos con un goberno que non ten apoio dos seus socios. Un goberno en minoría que non acada a aprobación de presupostos. Un goberno que antonte dixo que iba a gobernar sin o apoio do Parlamento. Isto significa que vamos a ter un goberno que non respeta a democracia, porque calquera goberno democrático, por moi malo que sea, é mellor que un goberno antidemocrático. E un goberno que non respeta o Parlamento non é un goberno democrático. Esa é a primeira mentira. A segunda mentira, un goberno que vendeuse como salvador da corrupción e que chegou dicindo que o anterior goberno era corrupto. Pero se alcanzou as cotas máximas de corrupción. Corrupción, como di o presidente, estructural. Corrupción estrutural, pero non só no goberno, nos cargos do goberno, con un ministro encarcelado. Mira, unha corrupción no Partido Socialista. Todos os secretarios xerais, secretarios de organización do PSOE están en prisión. Isto sí que é unha corrupción estrutural. É un goberno que é o que máis me doi a min persoalmente, que se vendeu como o máis feminista da historia. Un goberno que ultrasou as mulleres con esos comentarios privados que tiñan. Un goberno que sacou violadores á rúa. Un goberno que pagou prostitución con cartos da administración. Este é un goberno feminista?
Este é un goberno feminista? Eu non o entendo así. Entón, por eso, para min, é o goberno das tres mentiras. Ten que mudar moitísimos comportamentos deste goberno para que eu poda respetar as súas actuacións. O único que respeto é a democracia, pero que neste momento estáse comportando antidemocráticamente, e non o podo respetar. E despois dices, as bonanzas deste goberno para Galicia, pero vamos a ver, en infraestructuras, pero se a AP9 que levamos 16 anos de acordo de que se transfira, dignos que non, e ademais dignos que non, sabendo que as bonificacións teñen o mesmo importe que o rescate da AP9. Bueno, en mobilidade, Xulio, por Dios, esos povos, dices ti, esos pobres da España vaciada que van a ter transporte gratis, pero que se non teñen bus, por moito bono que lle des, se non teñen bus e non teñen tren, a ver de que lle vai a servir. Pero mira, é que bonificación da mobilidade, a Xunta de Galicia é exemplar en eso, exemplar en eso. Unha mágoa que non sexa capaz ese goberno de porse de acordo coas comunidades autónomas para potenciar eses bonos. Que queres que falemos do aeroporto de Peinador? Foi beneficioso este goberno para o aeroporto de Peinador? Home, se hai unha publicidade do aeroporto de Osa Carneiro do Porto, que genial. Galicia, conéctate con Europa, conéctate internacionalmente a través de Oporto. Esta é a auténtica realidade. Aí non me deixa seguir. No, porque pero hai segundo turno, non? Bueno, a ver, a este paso non sei, veña, Serafín. De que lado estás? No, a verdade é que eu estou aquí sí que alucinando, botará unha porque, man, seguro. claro, escoito cousas, a verdade é que son duras, e de verdade que as quero tratar con máximo respeto, pero é que costa moito. O Partido Popular ten un problema, o Partido Popular o problema que ten é que ten al lado que lle está facendo a puñeta é a vos. E ese é un problema para o Partido Popular e que non é capaz de situarse políticamente en este momento no Estado español. E ese é un problema que terá que resolver o Partido Popular e que non o imos a resolver os demais. Nós, claro, eu estou de acordo, eu son BNG e, lóxicamente, pois, apoyamos un goberno de progreso e lo seguimos apoyando en aquelas cuestións que nos entendemos que hai que apoyalo, ¿no? Porque o que non queremos é que veña un goberno Partido Popular vos, porque tamén sabemos o que está pasando onde están gobernando conjuntamente e os conflitos tamén que tuvechedes en algunhas comunidades autónomas, verdad? Que foi moi difícil gobernar, porque cando un goberno non é do mismo cor, é normal que haxa crispación, porque non todos estamos de acordo. E é verdad que nós non estamos de acordo con un montón de cousas que tamén pon en riba da mesa o Partido Socialista. Por suposto que nós o que sempre lle pedimos, porque eran unhas cuestións dentro dos acordos para facer presidente a Sánchez, a Pedro Sánchez, queríamos uns acordos moi específicos con Galicia, ti nomeabas un deles, que era o tema da AP9, que nos queremos, bueno, pois a transferencia para Galicia, por suposto, e que sexa gratuita, pero que eso só pedíamos tamén cando estaba o Partido Popular e tamén se nos negou, é dicir que tamén temos que ter todos un pouco de memoria, non? E, bueno, cando había maioría con el Partido Popular era imposible, tamén se conseguiron algunhas cousas, pero cando se tiña maioría era imposible, e é verdad que agora, bueno, pues con el Partido Socialista parecía que as cousas iban por bo camiño, sobre todo porque a Unión Europea ao final pues daba razón aí de que non se había licitado moi ben todo o planteamento, pero ao final el ministro Óscar Puente nos pega outro batacazo máis aquí que teremos que ver como queda e dende logo seguiremos facendo nosa reivindicación que se esa, non? Pero sí que estou de acordo tamén en que ese goberno de progreso mellorou moitas cousas. Nos gustaría que mellorara moitas máis, sí, pero tamén en eso tamén quero ser claro, e aquí o fago de forma persoal e así, e digo, bueno, vamos a ver, é que esa maioría está en este momento gobernando España e que hai partidos tamén que son de centro-dereita e de dereitas. E iso tamén é un problema. E iso, os que somos de esquerda, somos conscientes tamén desa situación. Pero o que se buscou foi unha reunión ou un conxunto de organizaciones políticas que levaran a España polo que entendíamos nós que era o mellor camiño,
non para España, no caso noso que nos conviña para Galiza, que era o importante, non? E en base a eso seguiremos reclamando, pero eu creo que o Partido Popular se ten que ver ao espello, porque é moi importante. O Partido Popular non pode falar de corrupción e esquecerse da corrupción que tivo o Partido Popular durante moitísimos anos. Por fin, en este momento, e iso sí que nos temos que felicitar todos, é que a corrupción está saindo todo o aire, porque é imprescindible que os políticos, sexan de unha organización ou de outra, é imprescindible que non sexan corruptos. É como o tema do acoso sexual ou o que está pasando últimamente cas mulleres, pois todo eso que salga. Eu creo que eso é positivo, e eu creo que tamén, e a xustiza tamén que tome nota, porque nos últimos inquéritos tampouco apoñen moi ben os ciudadanos, e tamén eu creo que é unha administración ou unha organización moi importante para o Estado, e non está funcionando como tiña que funcionar, e non me quero alongar. Bueno, es que estamos fora de tempo. 30 segundos a cada un, 30, non podo máis, Mira, o asombroso do asunto é con que a coalición que se fixo para a investidura fora tan variable, tan complexa, con xente en efecto de dereita e de centro-dereita, que o asombroso é que se fixeran as cousas que se fixeron e que se aprobaran todas as cousas que se aprobaron neste Congreso e por parte do Goberno, porque non todo pasa polo Congreso. Hai decisións que pasan polo Goberno exclusivamente, hai decisións que non teñen que pasar polo Congreso dende o punto de vista absolutamente democrático. E iso é o que dixo Pedro Sánchez outro día, que poden facerse grandísimas cousas sin que dependan dunha maioría a mitade máis un no Congreso. E así se está gobernando felizmente. O asombroso do asunto, bueno, que quería incluso falar, cando escoitei a Serafín decir que Europa nos daba a razón, pensei que se iba a referir a amnistía, que vamos camiño de que o Tribunal Superior de Xusticia de Europa vaya a darnos a razón no tema crucial da amnistía absolutamente utilizada espuriamente polo Partido Popular para tratar de destrozar e desunir a este país, cando todos sabemos que o independentismo baixou, que a situación de convivencia é exemplar, e iso é absolutamente crucial para que podamos seguir neste país sin unha entrada da extrema dereita que nos vai a traer, pensemos, se no tema feminista o Partido Popular pretende darnos razón por 4 ou 5 sinvergonzas que os tiro pola cadena do váter, vamos. Vale, pues ya está. Absolutamente. Ay, que leva un minuto. A ver, Xulio. A legislación, que toda a legislación feminista, todos os dereitos das mulleres, os fixo o Partido Socialista e, curiosamente, o Partido Popular en todas en contra, salvo no Pacto do Estado de Violencia de Género, que o Partido Vox non lle vai a permitir manter. Así que fixémonos que escoitemos esas cousas do Partido Popular é realmente de tolos. Veña, 30 segundos, de verdade. Me están tirando a mí das orellas internamente. Sí, vale, pero a mí tesme quedar ao mesmo tempo que a Xulio, A mí non me retires tempo, porque é un abusón, Mira, nada, de eso nada. Vamos a ver, este goberno con Galicia foi auténticamente castigador. O sea, con as infraestructuras, que lle fixemos nós a Óscar Puente, Dios mío? Porque, que hai do AVE por Cerdedo? Pero xa non digo o AVE por Cerdedo. Siguen os estudios, muller, tranquila. No, sí, claro, ano e medio máis de estudios. Claro. Pero bueno, mira, e do AVE directo, o realmente directo, que é o que nos pon en Ourense en 30 minutos, o que me asombra é que non o defenden nunca, salvo para decidir que non te fai. Que esgotache o tempo e ainda por riba queres quitarme o meu. Mira, vamos a deixar esta liorta e vou a ser positiva. O auténticamente positivo do ano 2025 ven da man da música. Eu felicítome do éxito de Rosalía, que son a fan número 1 de Rosalía, e o álbum deluxe é extraordinario, e ademais, noticia de última hora, Rosalía en vendas, sumado a Bad Bunny, os dous
nun idioma que entendemos, superan a Madonna en ventas. Entón, para min, é o gran éxito deste final de ano. Isto digo só un pouco por rematar o programa en paz. Porque válgame Dios, O aplaudo. válgame Dios, Xulio. Bueno. Veña, Serafín, pon aí o punto E eu final. desexar un feliz 2026, que nos vaya a todos mellor e, por suposto, animar a xente a seguir. Eu creo que hai que ser optimista e a facer o que fixemos tamén no ano 2025, seguir reivindicando, seguir mobilizándonos por as cuestións xustas que en este momento é o que pedimos todos, non polo feminismo, polos servicios sociais, polo emprego e, por suposto, polo máis importante, pola vivenda, porque eso pode ser o peor que nos pode pasar no futuro. Bueno, pois así o deixamos. E mira que non tocamos un tema estrela desde 2025 que foi o apagón eléctrico. Do mes de abril, que xa quedou moi As lonxe. políticas porque do foi goberno un central día de levándonos ao apagón felicidade. Secundario. histórico. Porque foi un día de Foi unha felicidade. boa lección para sacar. No, hai moita xente que di o galla outro apagón. Sí, o sea, Claro, sí, que sí, foi sí. acojonante, Para macho. Bueno, Foi un feliz- día Ni de siquiera en felicidade. Navidad, Había de móviles, momento. non había nada. Feliz Anino vos tres, un Disfrutamos placer. en familia. Sí, a Ata verdade é que 2000, non estou Xulio e Serafín diciendo están nada. de Nada, tertulia. sigue coa e sigue. liorta. Nada, que feliz Anino a todos. A todos os ointes. Eso, é en fundamental. 2026 máis Vigo Debate aquí en Televigo. Sí, Adeus. señor.